iniciamos esta segunda xornada de formación de biblioteca creativa cos nosos compañeiros da Asesoría de Bibliotecas, Paco Díaz, que é o asesor enlace da zona de Pontevedra, e María Pousa, que este ano está na asesoría en Coruña. Entón, eles van nos falar das posibilidades que ten unha biblioteca creativa e cales son aquelas pautas que podemos seguir, por iso é interesante tomar boa nota, para desenvolver este proxecto, este programa vinculado ás bibliotecas escolares. Quitamos. Bueno, comenzamos pues. No sé si tengo que... Vamos a ver si se... Ajá, aí. Ben, iniciamos entón esta presentación que faremos María máis eu ao alimón, non? Falando, intercambiando diapositivas e falando dos distintos aspectos que se van a abordar aquí. O primeiro que hai que dicir é referido ao título da presentación, o título desta comunicación, as posibilidades dunha biblioteca creativa, dun espazo creativo de aprendizaxes, a biblioteca entendida e expandido o seu significado hacia este concepto. Abordar todo o que pode significar este concepto é moi difícil, non? Por definición, prácticamente imposible. Trataremos de achegarnos a estes conceptos, pero baseándonos e apoyándonos na realidade dos centros que forman parte deste proxecto de biblioteca creativa, que son os que verdadeiramente van camiñando, van dando pasos e nos van abrindo camiño coa súa experiencia e coas actividades e iniciativas que van desenvolvendo. A creatividade é a inteligencia divertíndose. A creatividade é un concepto que convén reflexionar sobre ele e farémolo ao longo da comunicación porque non está, como ás veces adoita suceder, vencellado única e exclusivamente á creación artística ou aspectos máis dese tipo, senón que ten máis que ver coa resolución de problemas, co pensamento diverxente, con facerse preguntas, con promover no alumnado e nos centros unha mirada diferente do que é a actividade educativa. Imos empezar con unha visión de corte histórico, facendo un repaso de como se iniciou este programa e como foi avanzando ao longo destes anos. Pois sí, as orixes, porque é importante, sobre todo para os centros que vos incorporades, para a xente que está chegando a novas bibliotecas escolares, con todo ese recambio xeracional que estamos observando, e que é unha maravilla que este aí, que haya un recambio para os que van dando pasos atrás. Pois, o proxecto de biblioteca creativa, antes de que xurdira como tal, é dicir, antes de que se fixera a primeira convocatoria, xa había bibliotecas de diferentes centros que empezaron a introducir novas linguaxes, a linguaxe da programación, da robótica, a linguaxe artística. Entón, un pouco, esa foi a semente que provocou que se convocara este programa. Este programa ven da man do Plan LIA 1620. Un dos desafíos era ir promovendo que a biblioteca que fora avanzando, medrando, cara a un centro creativo de aprendizaxes. E así foi como no ano 2016, que parece que está aí ao lado, pero bueno, xa se fixo moito camiño, pois surdiu a primeira convocatoria. Esta primeira convocatoria non recibiu o título de biblioteca creativa, sino que era o proxecto Escornavós na biblioteca escolar. Ese título, bueno, refería ao que foi o primeiro curso, é dicir, a introducción destes pequenos robots de diseño libre e de factura galega nas nosas bibliotecas escolares. Que se pretendía con esta primeira convocatoria? Pois era precisamente eso, introducir unha nova linguaxe, a linguaxe da robótica e da programación. A linguaxe tamén de que ti podes facelo, porque estes pequenos robots, xa veredes os centros que entrades este ano e os que están xa de anteriores convocatorios o saben, hai que facelos. Nos van a dar un montón de peciñas soltas e teremos que construir con o noso alumnado eses pequenos cacharriños. Esa era a pretensión, a través destes robots, que entraran un traballo ca expresión oral, con diferentes comunicación, lingüística e de outros tipos, o razoamento lóxico, a manipulación, o xogo, a creación, a investigación e o facelo xuntos, que esta é unha pata moi importante deste programa.
De quen chegou da man, de quen chegaron os escornabots ás nosas bibliotecas? Pois da man dun grupo de xente que está baixo o nome de Bricolabs, que colaborou desde o principio coas bibliotecas escolares e coa asesoría, e que son un grupo de xente que se xuntan na Domus da Coruña e que o que lles gusta, como din eles, é cacharrear. Pero cacharrear democratizando estes cacharros, é dicir, todo o que eles fan está libre de dereitos, está aberto a todo o mundo, e esa era unha filosofía que creíamos que debía estar dentro das nosas bibliotecas. É dicir, que este tipo de linguaxe, de novas comunicacións, estuveran a libre disposición de todo o noso alumnado. Todos podemos chegar a eles. Eles son makers, teñen a filosofía do fai no ti mesmo, que esa tamén era a filosofía que se quixo empezar desde o principio deste programa. Os que entrades no primeiro ano, sabedes que da man da xente de Bricolabs e vedes a montar os vosos escornabots, vos dirán como podedes programalos co Arduino, todo o que les teñen e todo o que se vai facendo nos centros escolares. Hai unha wiki que é a Escornawiki, que se os contarán, donde todos podemos ir aí colgando cousas para que todos nos aproveitemos, no bo sentido, do traballo dos demais. E así foron os inicios. Efectivamente, así foron os inicios e teñen moito que ver con este concepto que comentaba agora María, non? Este concepto dos makers, da cultura maker, que é un construto que está vencellado xa ao ámbito das bibliotecas públicas tamén, das bibliotecas escolares en distintos lugares do mundo, e que entra con moita forza. Para nós é moi interesante, tratamos, nesta imaxe que estaredes vendo na presentación, aínda que está en inglés, pero, fai referencias que nos resultan moi interesantes porque son referencias a conceptos que teñen moito que ver con, as mellores pedagogías que se veñen desenvolvendo desde basicamente no século XX, as reivindicacións que fai a nova escola e que, en algunhas destas fundamentos da cultura maker están, mirade, senón, we try and try and try again, ou seja, algo así como que, as aprendizaxes están baseadas no ensayo e no erro, E o erro, ben acollido como parte do ensayo. De feito, en riba do R temos we make mistakes, quere decir que reivindicamos que cometemos erros e, además, cometémolos porque somos maker, non é algo malo, ao contrario, é unha seña de identidade. Creamos, deseñamos, estamos conectados, tamén é un concepto moi interesante. We dream big, quere decir, algo así como que soñamos, facémonos ilusións e temos altas expectativas sobre o que facemos, Parécenos importante. Tamén o que di na esquina superior dereita, que temos unha hard fun, que ven dunha expresión que mezcla o que é difícil e duro co que é divertido, Traballamos duro e pasámolo ben, porque isto renega moito desta outra idea máis tradicional de que para aprender algo hai que sufrir, ou hai que pasalo mal, Pois os makers saben que podemos dedicarlle tempo e moitas horas e moitos esforzos a cacharrear, como din estes makers do Bricolabs, e non por iso estamos sufrindo, ao contrario, é a nosa maneira de disfrutar, É dicir, aquí hai moitas cuestións que nos resultan moi interesantes tamén e que nos pareceron que incorporar neste programa como fundamento pedagóxico que está aí detrás desta cultura maker que pode aportar a escola mediante a biblioteca, unha biblioteca creativa. E unha vez que chegaron os escornabots ás bibliotecas, parece que todo foi como rodando, Os escornabots, para todos os que os coñecedes, son uns pequenos robots que están feitos das pezas electrónicas e o resto da armazón son pezas impresas en 3D. Entonces, si temos os escornabots, precisamos unha impresora para os repostos destos pequenos robots. Que ocorriu? Que unha vez que as impresoras chegaron ás bibliotecas e chegou outra linguaxe con elas, que foi a linguaxe de deseñar para imprimir en 3D. Non solamente viuse que a utilización era facer repostos e recambios, que era algo que xa nos viña, é dicir, era simplemente introducir na impresora o deseño da peza e imprimilo, senón que podíamos facer moitas outras cousas. Entón, aí se abriu un mundo
de posibilidades. Un mundo de posibilidades que levou a poñer ao alumnado a diseñar, tamén a través de programas libres nos que eles fan os seus diseños e poden imprimir en 3D, a aprender a facer, a pasar a 3 dimensións producións propias, escritas ou dibuxos, e todo isto foi chegando da man desas impresoras 3D. Despois, igual o decimos ou non, porque igual se nos olvida, pero con isto do confinamento vimos que as impresoras tiñan outra utilidade moi importante. Foron moitas as bibliotecas que prestaron a súa impresora para que se imprimiran pantallas para eses primeiros momentos en que parecía que non había equipamento para os sanitarios. Entón, ese carácter social que ten esta ferramenta, é dicir, que se poden facer cousas con un beneficio, con unha utilidade social, tamén está surdindo nas bibliotecas escolares. Teredes unha experiencia que é a do CEIP de Vilar de Barrio de Ourense, que tuveron uns obradoiros cos nenos precisamente para ver ese carácter social, é dicir, a través dun obradoiro, eles aprenderon a facer un pequeno brazo robótico, é dicir, introducíronse no mundo de que estas impresións, que son impresións baratas, porque utilizan uns materiais baratos e, ademais, que son biodegradables, poden ter unha finalidade de axuda aos demais. E isto é algo que nos parece tamén moi importante. A parte de todo isto, dos diseños e tal, están utilizando as impresoras para elaboración de materiais didácticos, elaboración de datos, de regletas, de pezas, mapas que tamén nos enseñarán, pezas para puzzles, pezas que se perden, é dicir, para sustituir. Con isto, o que se está vendo é que eles o poden facer, pero que tamén, cada vez que se perde algo, non é necesario comprar algo novo, sino que nós podemos facer esa peza de recambio que nos falta en algún dos materiais que teñamos na nosa biblioteca. Efectivamente, aprender facendo, cometer erros, o valor social, a dimensión social das aprendizaxes, das actividades que se fan, todo isto ten, para os profes, seguro, para todos vos e todas vos, ten sona, non? Ten un eco pedagóxico interesante. Claro, daquela, pois estas innovacións, estes equipamentos, estas propostas que este programa iba incorporando, pois removían cousas e comezaron a cambiar, non? As bibliotecas comezaron a armar os seus rincóns, ás veces máis grandes, ás veces máis específicos, outras máis expandidos ao longo da biblioteca, mesmo cambiando a fisonomía a toda a biblioteca do centro, e a incorporar novos equipamentos, novas posibilidades para ir desenvolvéndose neste programa que xa, a partir do segundo ano, demos en cambiar o nome, non? Porque xa víamos que realmente abordaba aspectos que rebordaban un pouco esa referencia específica aos robots, escornabots, a impresión 3D, senón que xa se transformaba neste concepto de biblioteca creativa máis amplo, máis aberto e tamén un pouco máis maker na súa conformación, porque de feito está, digamos que vive tamén con esta idea, de que vai medrando e nos vamos impulsando, guiando, aportando marco, pero tamén dando a posibilidade de que medre a súa maneira, tomando nota e avaliando a ver por onde vai e como vai progresando. Nesta imaxe que temos na pantalla, hai imaxes, de varias das bibliotecas que son pioneiras neste desenvolvemento, non? Está, a biblioteca do Colexio de María, que foi, evidentemente, unha das pioneiras no desenvolvemento deste proxecto xa previo incluso ao seu nacemento, non? Que estivo aí sempre. A biblioteca do Colexio de Alama, a biblioteca do Colexio Pepe de Xambaña, que tamén son bibliotecas de moita trayectoria moi ben enfocada. Aí, na imaxe inferior, vedes, pódese apreciar mínimamente as dimensións que foi acadando unha das bibliotecas LIA, o centro, o CEIP a Pedra da vila de Bueu, e como foi, medrando e desenvolvendo distintos espazos nos que aparecían, como vedes, aspectos moi diferentes, non? Hai impresión 3D, hai xogos de mesa, hai un xadrez, hai unhas mesas para traballar con pezas, mesas para traballar, para desenvolver traballo, itinerarios cos escornabots. No Colexio da Pedra hai un espazo específico para o teatro, para o vestuario, como un camerino, non? Un camerino coas súas luces moi ambientado,
eles, bueno, pues, no seu desenvolvemento da súa espazo creativo tiñan que ter ese espazo, cos seus disfraces e todas as cosas que utilizan. No día da inauguración apareceu ali disfrazado un pirata e nos recitou a Espronceda, un neno pues, de terceiro ou cuarto, moi caracterizado. Por qué? Pois porque esa era unha actividade que nese centro xa existía e xa tiña moito pulo desde antes de poder desenvolver este proxecto. E eles, bueno, nese centro en particular, ese espazo tiña que estar, noutros centros hai outros, non? Isto nos leva a falar de cosas que falamos, non? De que aquí os espazos e os equipamentos veñen da man das actividades e das iniciativas que se queren desenvolver e que teñen que ver sempre, bueno, pues, con aspectos, a fin de contas, curriculares, pero que ás veces, bueno, tamén estes espazos acaban por generar iniciativas que antes non existían porque os espazos e os equipamentos lles dan pé, non? Estas outras tres imaxes, bueno, pues, nas que se poden ver outras cousas que son interesantes. Hai, na parte dereita da pantalla, hai unha imaxe dunha estructura de madeira, de pezas de madeira, de reciclaxe, de cartón e outros materiais que pertence, bueno, á preciosa biblioteca do Colexio da Torre de Cela de Bueu. Na parte superior hai unha pequena parte, unha esquina dunha biblioteca moi fermosa, que é a biblioteca do Colexio do Ceipas Covas de Meaño, no que se ve como está integrado na propia biblioteca pois como se chama, o laboratorio de radio que está dentro do programa de Radio na Biblia, pero que está moi conectado con estes espazos matemáticas, costura, xogos de mesa, teñen as súas alacenas para os materiais que necesitan. Este espazo dedicado á costura, cos seus libros, os seus materiais de traballo, resultou moi inspirador para outros centros, non? Porque foi aquí un pouco o primeiro que se viu esa iniciativa, e abaixo está o laboratorio e o taller obradoiro do Colexio de Alhama, donde tamén se pode apreciar, pois, bueno, varias das súas señas de identidade de outro centro pioneiro, non? Os robots, a cámara e todo o equipamento audiovisual que está no inicio de todo, pero, evidentemente, tamén os libros. Falaremos diso. E, bueno, quixemos poñer esta imaxe. Bueno, rímonos porque temos compañeiros que están por aquí acompañándonos que lle sorprendeu, pero, efectivamente, isto é algo que realmente é como unha seña de identidade deste programa, sobre todo nalgúns eidos onde non o coñecen moito e só, bueno, pues coñecen os aspectos máis superficiais, non? Os aspectos máis visuales, non? O sea, o programa de tirar tabiques, non? Tirar tabiques, pero que realmente ten moito sentido, non? Porque o que estamos falando é de que estas iniciativas e estas propostas o que fixeron foi que as bibliotecas se quedaran pequenas, non? E que bibliotecas que, mellor, non eran tan pequenas, pero, bueno, chegaron a quedar pequenas porque as múltiples iniciativas e posibilidades que se querían abrir non cabían ali, non? E nos animamos, bueno, pues a explorar espazos anexos, espazos colindantes e incluso espazos que estaban quedando un pouco sin sentido xa, non? Falaba antes unha compañeira, pois, de que acabaron de non verlle sentido a súa aula de informática, non? Pois, por exemplo, non? E incorporada, en cambio, tiña moito máis sentido anexar esa aula de informática a un concepto máis amplo de formación e dentro da biblioteca como espazo audiovisual e tecnolóxico, non? Entón, bueno, somos este o programa que derrubou un montonazo enorme de tabiques, efectivamente, en moitos centros de toda Galicia, para crear para estender as bibliotecas e crear espazos fermosísimos de experimentación que son moi dignos de ver, non? Tamén é certo que ás veces, bueno, pois, quedamos con esta superficialidade, non? E atopamos, bueno, xente que pretende tirar tabiques antes de nada, non? E iso tampouco é, xa o temos que comentar e o comentaremos ao final un pouco máis. Terra de oportunidades. Vale, bueno, respecto ao que decía Paco dos espacios e todo eso, como ben vistes en todas esas imaxes tan fermosas de todas as bibliotecas, se tiren tabiques ou non, son espazos diáfanos, son espacios que permiten a circulación. A circulación non solamente porque necesitamos bibliotecas accesibles para incluir a todo o alumnado e a todas as familias, sino que precisamos espacios para encontrarnos. Ese tamén é un espírito deste programa, vale? Que estos espacios creativos sean lugares onde estar xuntos, encontrarnos, sean espacios que nos den oportunidades, vale? Aquí temos, nesta diapositiva, tres fotos que, bueno,
son moi significativas e moi poderosas. Unha, eu creo que esas rapazas que están aí, elas tan contentas e tan rufas, pois falan do empoderamento que dan estes espacios ao alumnado, en este caso as alumnas, non? Pero son espazos nos que eles acaban facéndose os amos, non? E acaban sendo os que titoricen o resto dos seus compañeiros. Isto tamén se viu bastante claro durante o confinamento, que seguiron facendo esas labores de voluntariado. Son espacios, vedes aí o espacio da radio, son espacios nos que eles falan, nos que se lles permite a palabra, nos que teñen a oportunidade de expresarse, a veces non solamente con linguaxe a palabra, sino con linguaxe a creación e artística. E son espacios de igualdade. Vedes aí ese pequeno que está co seu tear, a introducción destes materiais, como decía tamén Paco antes na diapositiva das covas co rincón da costura, pois introduce materiais que normalmente están vinculados á figura feminina, pero neste caso abre a que todo o alumnado que pasa por ali, sexan rapaces ou rapazas, teñan acceso a ese tipo de material que parece que durante un tempo só podía estar destinado a un sexo. Entón, esas son oportunidades tamén que abren, a oportunidade de medrar, de empoderarse, de igualarse, de asumir eles o mando do que queren facer. E ao mesmo tempo, todos xuntos. Esta sería o resumo desta. Os espacios son espacios que van conformándose para permitir colaborar, cooperar. Existe ese que vai diante de moitas das palabras fermosas que xurden nestas bibliotecas. Por eso eses espacios diáfanos, porque teñen que ser espacios de encontro. Parece que agora, co momento que estamos vivindo, isto non pode ser, pero estamos vendo que si, veredes en moitas das exposicións que se fan estes días, como si se siguen facendo actividades colaborativas e cooperativas e de encontro. Non ten por que ser tocándose, nin tocando o mesmo material, pero esas actividades siguen aí. Lugares, como vedes aí na diapositiva de abaixo, donde tamén teñen cabidas as familias. As familias que teñan tamén acceso igualitario a este tipo de materiales. E, como antes tamén decía Paco, dos materiales e das cousas que chegan, temos que ter cuidado co que non todo vale, porque o que temos que adquirir e o espacio que temos que conformar ten que ir de acordo co espírito da nosa biblioteca, coa actividade do noso centro. É dicir, non temos que copiar o que vimos nunha biblioteca preciosísima, porque igual eso para o noso centro non vale. Nin ter, como falábamos Paco, non temos por que ter un muro Lego en todas as bibliotecas, senón realmente non lle damos un sentido ao que utilizamos. Entón, hai que ir conformando esos espacios de acordo coa nosa actividade. E a veces tamén, como antes decíamos, as propias actividades do centro as que nos van a pedir un espacio ou un tipo de material. Entón, temos que estar moi atentos a todo eso. Efectivamente. Digamos que, pechando un pouco este repaso, este percorrido, por esas imaxes de moitos dos centros dos centros das persoas que estades agora mesmo mirando, participando nesta actividade formativa, porque formades parte do programa. Quixemos traer ese cartel que se ve na parte superior desta diapositiva, que está elaborado polo equipo da biblioteca do Colexio do Pepe de Xambaña, no que eles recolleron dunha forma moi sintética e desde o noso punto de vista, moi acertada, estas características fundamentales, os fundamentos desta cultura maker que para nós tamén parecen moi interesantes como para achegalos ao mundo educativo e tirar deles todo o proveito que se debera, non? Porque, efectivamente, como decíamos, apuntan hacia as mellores aportacións da escola nova, das melloras da escola que se foron producindo ao longo do século XX e que esta pandemia e este momento histórico actual parece que quere estar un pouco levando hacia atrás, non? Pero que temos que loitar por manter. Vedes que ser creativo, plantexar retos, e este é un concepto moi interesante no que profundaremos un pouco máis. Están aí na base do asunto, pero tamén cometer erros, probar, facelo por nós mesmos e moitas outras cousas, non? Está, como cartel e como resumo así indicativo, está moi ben. Espazos creativos de aprendizaxe, que nestas outras dúas imaxes vese que van dando cabida e permitindo entrar nas bibliotecas a materiais
e outros elementos que, pois, bueno, antes, o mellor, era máis difícil de ver, non? Incluso, pois, aspectos como pode ser, pois, eso, que haxa unhas plantas que haxa que non só estar aí, sino tamén cuidar, non? E que vexamos que pode ser interesante e non un problema, non? Porque, bueno, pues este espazo xa o facemos como propio, lle damos a importancia que pode ter pues, calquera outro espazo onde podamos estar vivos, non? Os libros sempre acompañando a outros materiais, como nesta imaxe que se pode apreciar, bueno, pues, unha lupa ou outros elementos para observar a natureza ou elementos naturais. A cuestión é un pouco recollendo o que levamos visto ata agora e ver todas as ventanas que se abren nestes espazos e como esta cultura maker que ten detrás os fundamentos do seu inicio, pois vai traendo tamén fundamentos para que as actividades que se propoñen nesta, bueno, a partir destes espazos teñan este carácter, non? De aí esta referencia aos retos, non? Que observamos que foron moi jugosos, non? Que deron moito xogo, sobre todo falando destes últimos meses, os meses nos que hubo que interrumpir as clases presenciais e se convertiron nunha maneira de manter vivas as bibliotecas, os centros e moitas veces estes espazos tamén creativos, non? Bueno, e como decíamos tamén desde o principio, pois este programa foi medrando gracias a aportacións de coles, gracias a aportacións de persoas que foron achegándose ata el. Unha destas persoas foi Paola Guimerans, que tamén poderedes escoitala aquí, e que nos achegou a idea de que tamén o pensamento computacional se pode traballar sin cacharritos, sin robots, que se pode traballar máis aló da robótica. Ela, xa veredes, ten unha formación moi potente que adquiriu en Estados Unidos, e ela nos achegou os textiles, os circuitos de papel, é dicir, aprender a programar, a diseñar, pero non con algo cerrado, como pode ser un robot, sino con un diseño que temos que facer nós propio. É dicir, aprender a facer algo porque o necesitamos. Isto tamén supón traballar pola igualdade. É dicir, aquí estamos introducindo materiais, como son os materiais dos tecidos, e como son os materiais dos papéis, que son materiais que están como máis incluindo ao sector feminino que o que sería a pura robótica, que parece que sempre vai un pouco máis dedicada ao sector masculino. Entón, isto tamén nos abriu unha ventana a poder traballar isto a partir de outras cousas. Tamén escoitaredes nas experiencias de centros o que é a robótica desenchufada, e vos falan de experiencias que non necesitamos ter un cacharro para poder traballar todo isto. E, unha das cousas que a través do programa de Biblioteca Creativa se potenciou moito é o traballo cas alfabetizacións múltiples. Para a semana que ven temos a Semana AMI, a Semana da Alfabetización Mediática e Informacional, entón, supoño que moitas bibliotecas se seguirá facendo moito fincapé en isto. Cando falamos de isto, falamos outra vez de democratizar estes medios para todo o noso alumnado. Este sí que foi algo que quedou moi de manifesto durante o tempo do confinamento, que había moitas familias que non tiñan acceso a estes medios digitais, que lle costaba facer, tamén profesorado, parte de alumnado, entón está claro que isto é algo que se debe potenciar moitísimo desde as bibliotecas, porque en estas bibliotecas, en estes espacios creativos, hai recursos para elo. Vedes aí nas fotografías que aparecen nesta diapositiva a pequenos de infantil que están a gravar aí un stop motion, eles xa dun xeito autónomo, os nenos traballando na radio tamén con total autonomía, cos seus portátiles e as súas tabletas. É dicir, esta sí que ten que ser ahora mismo, creemos que durante este curso escolar, unha baza moi importante deste programa de Biblioteca Creativa, é dicir, facer que eles usen todos esos medios, que aprendan a usalos, que aprendan a ser críticos con eles, pero que os aprendan a usar con un motivo. Eso era algo tamén que estábamos comentando cando preparábamos esta presentación, que hai que ter moito cuidado de que todos estes materiais, de que todas estas ferramentas que están entrando nas bibliotecas non sexan as que nos dirixan, sino que nós temos que utilizalas para o noso servicio. Non podemos estar ao servicio deles, é dicir, cada unha das cousas que lles aprendamos ao noso alumnado, como, por exemplo, en este caso, os pequenos que están aprendendo a facer un stop motion, que era, dunha tarefa que eles tiñan comprometida. É dicir, se vai a utilizar para algo.
non porque sí, non porque agora somos moi modernos e temos moitos cacharros dentro da biblioteca. E, bueno, dentro de todo, esta Semana das Alfabetizacións, que xa tedes na páxina tamén de Bibliotecas Escolares colgada, este ano que resistir a desinfodemia, pois o traballo todo con estes medios de comunicación, as fake news e todo isto que é importantísimo neste momento que estamos a vivir. Efectivamente, e eu engadiría un pouco como referencia a este concepto de retos, que falábamos, unha revisión do concepto da creatividade que falábamos ao principio, porque se este é un espazo creativo, un espazo especialmente pensado para desenvolver a creatividade ou para que actividades que teñan a creatividade un pouco no fondo, pois teríamos que revisar ese concepto de creatividade e leválo a algo un pouco máis concreto e manexable, non? E a creatividade basicamente consiste na capacidade de afrontar problemas con un pensamento diverxente que permita, pois, bueno, buscar solucións posibles, non? Entón, isto está un pouco, isto pode guiar un pouco, non? As ideas que, para que o profesorado poida ver de que maneira poden estos espazos creativos servir, non? Hai que procurar que esas actividades ou esas iniciativas que se propoñan ali teñan este corte, non? Que ten que ver, pois, con esta filosofía maker, non? Esta cuestión de, é dicir, son espazos para facer cousas, non? Para diseñar, para crear, para organizar, para construir. Son espazos para facerse preguntas e para probar, equivocarse e volver a probar solucións posibles a esas preguntas ou esos retos, non? Entón, na medida que as actividades que se propoñan, que as iniciativas que se propoñan ao alumnado teñan ese carácter, estes espazos, estes equipamentos e todas estas posibilidades darán de sí todo o seu potencial e incluso aparecerán un montón de ideas novas que nos permitirán o no que ven facer unha comunicación todavía máis interesante chea de imaxes todavía máis motivadoras, non? E chega o blanco e negro. Bueno, e chegan os retos da pandemia. Agora, quero que me disculpedes, porque vou mirar un pouco para unha folla, porque a verdad, se fixeron tantas cousas e tan boas que non quería tampouco deixarme. Vale, durante a pandemia, parece que no momento que nos confinaron, todos foi un momento de shock, e parece que esta parte da biblioteca creativa quedaba un pouco solapada por toda a necesidade de seguir sacando adiante o currículum e todo eso, pero, sin embargo, pouco a pouco se foron asentando as cousas, se foron surdindo actividades fantásticas. Actividades, como decía antes, moitas propostas para reforzar precisamente a competencia informacional e mediática do alumnado. Vimos bibliotecas que puxeron tutoriais de como acceder ás aulas virtuales, de como facerlle unha foto a un caderno para mandarlle esa foto ao profe, de como facer un correo electrónico, decir, cousas que parece que se daban por supostas, pero que, chegado o momento de necesitalas, non eran tal. Entón, se fixeron moito deste tipo. Tamén se elaboraron materiais e actividades para seguir promovendo a lectura e a escritura. Estamos falando de biblioteca creativa, pero que ler e escribir é creación en estado puro e duro, e eso non se nos pode olvidar, vale? E desde aquí se sacaron moitas iniciativas para facer lecturas, para promover discusión sobre esas lecturas, continuáronse cos clubs de lectura, se fixeron concursos de microrelatos, é dicir, bueno, cantidad de actividades. E os retos, que Paco xa falou varias veces, porque o dos retos foi algo impresionante. Retos que embarcaron non solamente o alumnado, sino tamén as familias completas, non? Retos que pedían investigar, experimentar, crear, retos de todo tipo, e a verdad que foi algo que invitaban a explorar o medio máis próximo, foi algo fabuloso. Despois, estimularon tamén a creación, polo Día do Libro, pola Semana do Libro, se fixeron un montón de book trailers, de recomendacións lectoras, gravadas por eles na casa, algúns en plan performance, é dicir, dramatizaban a súa presentación. No apartado da creatividade artística se traballou moito ca fotografía, houve un centro que pediu ao seu alumnado que se asomara pola ventana sacar a fotografía do Calibeia. Hai auténticas creacións fantásticas. Os binomios fantásticos que nos enseñou a facer Pablo Otero ano pasado na xornada que tuvemos de Biblioteca Creativa tamén se fixeron correspondendo a proxectos, museos virtuais, incorporarse nun cadro, facer retos artísticos.
O que se fixo tamén no apartado da cociña, que se promoveu que as familias mandaran receitas, e a verdad é que hai centros como Ceipa Cristina, que hai algunha delas que é impresionante, porque as familias poñan a súa receita, despois as fotografías paso a paso, perfectamente explicado. Bueno, despois aí polo Twitter se foron circulando estas receitas e a xente facía e comentaba. Bueno, o carácter social da impresión 3D, que xa vos comentei antes, a robótica desenchufada, é dicir, seguiron traballando, aínda que non tiñan os escornavos na casa, pero seguiron facendo circuitos, facendo plantillas de programación, retos científicos, experimentos, retos matemáticos, é dicir, isto foi un sinfín de actividades que o que poñen en valor é que tampouco necesitamos nin tirar tantos tabiques, nin ter tantísima cantidad de material, sino que necesitamos son propostas valiosas e significativas para o noso alumnado. Pois sí, efectivamente, porque hai un tabique, xa que falamos de tabiques, non? Que se cadra non é tan doado de tirar como os tabiques de ladrillo, ainda que pareza ás veces que son o que resultan moi caros ou complicados, non? Que é un tabique invisible, non? Un tabique invisible que separa, bueno, pois unha maneira de mirar a realidade educativa ou outra, non? Ese tabique sí que é o que hai que derribar. Esta crise e este momento do confinamento, bueno, curiosamente, paradóxicamente, como suele suceder, non? Pois tamén fixo aflorar algunhas destas iniciativas que o mellor foi porque non quedaba máis remedio, non? Porque despois de probar a facer outras cosas que non daban resultado, ao final acabaron dando con eses retos que miraron en algún sitio que veron que podían funcionar. E por que poden funcionar? Bueno, pois o que falábamos antes, non? Non é o mesmo propoñer un reto que propoñer un exercicio. Non é o mesmo propoñer un exercicio que pode ter ou non unha solución correcta ou non correcta, que hai que saber ou algo así, que propoñer un reto no que todo mundo, pois todos poden participar e todos poden facer cousas e se as poden facer, pois están ben, non? Se se equivocan, pois poden volverlas a facer, non? Facelas outra vez e sempre poden mellorar. Isto que está aí nesa cultura maker tamén está, evidentemente, pois, bueno, estudiado por grandes pedagogos ao longo do tempo que non lle facemos tanto caso ás veces como deberíamos, non? Pero sí, eu faría moito fincapé nesta idea de que eses retos, ese concepto de reto, ou que se pode chamar de outras maneiras máis técnicas e tal, pero creo que ese concepto de reto pode dar moito xogo nos centros, non? Pode ser unha cosa como para quedarse, para observar que ten moita relación con tantas cosas que levamos falado nesta comunicación, non? Sobre como se transforman os espacios, como chegan as bibliotecas e os centros, pois distintos materiais e posibilidades, ferramentas, como se transforman os lugares, como se empoderan os rapaces, non? Como poden chegar a ter dimensión social as cousas que se fan na aula. Non se quedan ali como algo que pode estar máis ou menos ben feito, sino que teñen unha repercusión na familia, na comunidade, na vila, non? E entón, pois isto que é? Isto é pedagogía de malta, non? Como decíamos do whisky antes que nos podían, en vez de auga, podían poñer, bueno, pedagogía da mellor, non? Entón, o que está claro, Paco, sí, é que isto que foi unha oportunidade para todas as bibliotecas. Entón, foi unha oportunidade de que se poden facer moitísimas cousas, que pódese e débese, como decíamos na carta de navegación, e que realmente se fixo e se vai seguir facendo. Aí temos unha foto do IES de Valadares, onde están precisamente os rapaces e as rapazas nese espacio creativo, agora mesmo no inicio de curso, vedes que hai mesas que están inutilizadas, pero que, dun sitio individual, mantendo distancias e coa protección necesaria, siguen facendo uso deses recursos. É dicir, é unha oportunidade para facer outras cousas ou facelas de outra maneira. E é unha oportunidade para observar que en momentos de crise, non? Cando parece que os ventos soplan de cara e resulta difícil navegar, non? Pois queda cinguir, non? Como din os mariñeiros, queda barloventear. Son capaces de navegar en contra do vento, casi, non? As bibliotecas parece que se van conformando como un punto nos centros no que se pode plantar o pé negarse a retroceder, non? E a partir de aí, bueno, pois, aguantar este momento e, bueno, pois, de en adiante seguir, non? Temos esta outra imaxe para ir rematando.
que é a imaxe que nos sirve, bueno, pois de imaxe representativa destas xornadas de formación, unha imaxe tomada en préstamo generosamente cedida polos profes do Colexio de Alhama de Pontevedra, que nos parecía moi interesante porque nela, digamos que se ven varios aspectos que estaría ben remarcar agora, bueno, para finalizar dando unha nota sobre eles, non? Porque, se mirades, obsérvase, bueno, pues, unha cámara moi ben preparada que fai referencia, bueno, pues, a todo este ámbito audiovisual, de alfabetizacións diferentes tamén para a expresión, para que os rapaces podan tomar a palabra, non? Que son estas maneiras novas e diferentes, non só, digamos, analóxicas escritas. Están os escornabots, non? Hai uns cuantos robotiños de cores, hai un tabuleiro con ferramentas, non? Ferramentas de taller, non? E ferramentas de electrónica, hai un montón de pezas, hai moitas cousas, pero en primeiro plano gustábanos esta imaxe porque estaban os libros, non? Porque igual que falábamos de que ás veces as árboles non deixan, non, ver un árbore non deixa ver o bosque, ás veces a superficie das cousas nos pode confundir e hai personas que ás veces quedan, bueno, pues como quedaban cos tabiques, non? Eu xa, vamos, xa me pasou, non? De decir, oye, xa tiramos o tabique, ahora que facemos, non? E digo, bueno, pues teríades que ter pensado un pouco antes. Pois, sucede un pouco que ás veces tamén parece que perdemos de vista. E por eso señalamos nesta imaxe a biblioteca con cor vermella, non? Este programa de bibliotecas como espazos creativos, biblioteca creativa, pero é un programa de biblioteca, non? E a biblioteca non pode perder de vista a súa esencia, non? O que significa esa palabra, non? Entón, nos proxectos que, bueno, que estades nestes centros que participades no programa, vemos que non o perdedes, non? Pero convén recordalo unha e outra vez, que non se perda de vista, bueno, pues que estamos nun espazo creativo da biblioteca e a biblioteca non pode perder de vista a lectura, os libros, a escritura, a manexa de información e toda esa ligazón que teñen estas iniciativas con estas cousas, non? E, bueno, para finalizar, María, non sei, eu simplemente, bueno, puxemos un compás, non? Porque, efectivamente, seguindo no fío do que estábamos falando, non? O sea, este é un programa magnífico, que ten un desenvolvemento interesantísimo, moi variado. Nos gusta, bueno, pues acabar con este compás para acordarnos de eso, de manter o norte, non? Porque este é un programa que ten un marco moi elaborado e moi detallado pola asesoría de bibliotecas escolares, non? Que ofrece esa reflexión, esas pautas, non? Eses alicerces por onde poden conducirse estas cosas e, de feito, bueno, están funcionando de maravilla, non? Pero ao mesmo tempo deixa moi aberto o panorama para que nos centros experimente e nos, digamos, tomamos nota e damos conta, non? Pero escollimos estas citas porque este compás, ese norte, podémolo asegurar se non perdemos de vista os devanceiros e de onde veñen as cousas, non? Cando falamos de cultura maker, non? A min gustame pensar que me resulta absolutamente interesante, non? E ten moitísimo interese pedagóxico, pero que se falamos de aprender facendo, falamos de cometer erros, de validar os erros do alumnado, falamos de aprender facendo e tamén aprender xuntos, non? De colaborar, e sobre todo se falamos, bueno, e xa se falamos da dimensión social das cousas que se fan na escola, da repercusión que as tarefas escolares poden ter na vida real, non? Vamos trasladando ese concepto de que ensinar e aprender na escola é un acto de vida e non un acto que se limita á escola. Entón, claro, de quen falamos? Pois falamos do noso Freinet, e falamos de Freire, e falamos dos grandes pensadores e pensadoras que foron conformando o pensamento pedagóxico no que nos gusta pensar que estamos e que non queremos perder de vista. De aí o compás. E o compás este ano, nada, eu me río porque digo o compás este ano máis que nunca, que somos un ano de xeografías lectoras. Este ano que toca cinguir, que toca barloventear, un ano de crise, pero que os que saben navegar a vela xa nos ensinaron que, aínda que o vento sople de cara, pódese avanzar. O que pasa é efectivamente máis difícil, non se pode negar, pero bueno, pódese, e débese. E débese. Bueno, pues nada máis. Con isto creo que terminamos, non? Sí.
Pois nada, xa eles o acaban de resumir moi ben e moitas gracias por esta presentación que acabades de facer e esperemos que vos sirva de guía e de ruta, de compás, como acabamos de decir, para navegar nesto das bibliotecas creativas. Grazas. Gracias, Paz. Gracias, Paz.